A empresa noiesa Masnautics leva máis de 3 anos traballando neste proxecto presentado esta mañá no Peirao de Testal. Trátase dunha embarcación de pequeno porte que podería empregarse no rescate de persoas naquelas zonas de difícil acceso no mar ou mesmo na vigilancia en praias. Nosotros lo que creemos es que es un bote de rescate en el que podemos ayudar a hacer los rescates en sitios complicados. Cuando es en mar abierto ya tienen sus embarcaciones los guardacostas, pero cuando es un sitio con piedras complicados, este barco está pensado para eso, que puede llevar golpes, puede con muy mal tiempo y ser estable. Y puedes meter a rescatar a una persona donde no arriesgas a otra persona para que le haga el rescate. Aparte de eso, creemos que también es un producto que vale para vigilar tanto playas. Tú este barco lo puedes tener en una playa, hay un pequeño problema, sale el barco, rescata a la persona, una persona que se lastima un brazo, que está flotando o que un kayak está a la deriva, puedes hacer funciones de búsqueda, ya que lo puedes controlar directamente desde tierra. Totalmente equipada con ampla autonomía, a embarcación ten ademais un sinxelo manexo. El manejo, mi niño de 7 años lo maneja. Es como un remolcador, es un mando, tiene dos motores, delante y atrás. Es tan sencillo como eso, delante y atrás. Ahora ya es un producto terminado, con un montón de sistemas, con cámara, comunicación con la persona herida, una autonomía de 12 horas, distancia de 5 kilómetros, se puede controlar tanto por cámaras como por visión, con gafas de visión, visión nocturna e iluminación. A espera de poder ser comercializada, esta mañá facían unha demostración coa simulación dun rescate dunha persoa no mar. Nela tomaron parte ademais de autoridades locais e varios patróns maiores da zona, responsables do Servizo de Gardacostas da Consellería do Mar, entre eles o seu responsable, Lino Sexto. Dende o Concello destacaron a iniciativa destes emprendedores locais. Para o alcalde Santiago Freire trátase de algo novidoso e cun amplo abano de posibilidades. Entendemos que un útil que a toda agora pois non existía nada parecido no mercado, creo que despois da presentación que se fixo na Consellería, pois tanto por parte da Consellería como do Servicio de Gardacostas viron a utilidade que podía ter no futuro e, por suposto, si isto acaba plasmándose nunha produción máis ou menos elevada, pois evidentemente vai a ter unha repercusión positiva para a localidade, que é tamén o que se busca.